Ben, pois seguimos cas nosas entrevistas en Badalnovas. En esta ocasión vamos a falar con Julián Garriga. Ele é o presidente do Centro Comercial Aberto aquí no Concello do Carballiño. Foi presentada apenas esta semana pois esa campaña de Nadal tan interesante con tantas e tantas cousas que amenizarán este Nadal e os Reis tamén, porque hai para o mes de decembro e para o mes de xaneiro, non? Encantada de telo conosco aquí e moitísimas gracias por aceptar a nosa invitación. Gracias a vos, Maite, gracias a vos. Pois gostaríanos facer un repaso antes de nada, antes de meternos a no que o Nadal, a campaña do Nadal do Centro Comercial Aberto, falar un pouco facer, mellor dito, unha valoración, non? Do que leva sido este ano, porque durante todo o ano é moi importante que a xente saiba que hai un traballo extraordinario detrás de cada campaña, non? Do Centro Comercial Aberto. Sí, é verdad. Hai un traballo que, ademais, bueno, peso todo hai que reconocerlle a que é Noelia, a nosa gerenta que o leva, a verdad que lle dedica moitas máis horas das que realmente se lle remuneran, pero fai con moito cariño e con moito corazón, que é importante. Pero é difícil porque bueno, os medios son escasos, as subvencións das que dispón agora os centros comerciales abertos en toda Galicia non son nin a mitad das épocas de bonanza. Contamos tamén ca cuota do socio, pero aínda así facemos verdadeiros esforzos para estar o día. Realmente o conseguimos. Cantos socios son ahora mesmo a data de hoxe? Poderían 100. Mais ou menos no suben 2, baixan 3, hai jubilacións, hai altas. Ajá. Entonces nos mantemos, a verdad, que bueno, é algo que hai que señalar, que é importante, pero bueno, nos conseguimos nos últimos anos casi duplicar o número de socios. Bueno, de 8 anos para cá que nos levamos na directiva. Entonces ese número de socios estámoslo mantendo, a verdad que non é fácil. Contamos tamén cos hosteleiros, con moitos hosteleiros, o que nos axuda. Non entran dentro da catalogación despois para a subvención, pero si é importante porque aportan a súa cuota e fan que poidamos ampliar as nosas actividades, pero si, ahora mesmo seremos un hostel. É unha axuda moi importante, me imagino, porque sin os socios isto non sería posible. Non, sería imposible. Porque a cuota de 25 euros mensuais que paga cada socio fai que podamos cubrir os gastos o mes, ¿no? Os gastos da gerencia, de Noelia, nómina, seguridad social, auga, luz, aceo, pues moitos gastos, pues como unha empresa, ¿no? E despois temos que anticipar os cartos das campañas, porque a nosa subvención grande da Xunta de Galicia nos ven a final de ano. Entón, eso todo ten que estarse apagado para nos poder recobrarlo. E non é fácil. Non é fácil, pero bueno, contamos ca axuda doutros organismos, como o Concello, por suposto, e bueno, vamos a trancas e a barracas, capeando, pero sacando temporal, todo adiante. Cales son, según a súa opinión, por suposto, as carencias máis importantes que ten agora o pequeno comercio? É un momento difícil, non? Estamos é complicado. Falaría de carencias, evidentemente, pois un autónomo, un comercio onde só hai un empleado, pois non é o mesmo cunha grande superficie onde teñen outros medios, evidentemente. Pero creo que o comercio do Carballiño é un comercio moi profesional. É un comercio no que eu penso que non hai nada que non topes aquí, salvo cousas moi, quizás moi, moi puntuales, que vayas topar noutro sitio. O que pasa que é verdad que, bueno, pois nos enchen con publicidade, con marketing, xa, é complicado. Que non meten por os ollos. É moi complicado, pero se realmente despois o valoras, e bueno, pois me fun ao centro comercial, a Marinera e tal. Bueno, pois é verdad que hai que salir tamén un pouco, evadirse, moverse un pouquiño, pero bueno, entre gastaches en gasolina, en rodas, en peaje, en comer, pois aínda mercaba máis no Carballiño. Non é, é verdad que hai ofertas, pero aquí tamén as hai que saber buscaras. Pero entón eu penso que non nos falta de nada. Pero bueno, é iso, é a lucha que temos diaria de tratar de que os do Carballiño queden aquí, pero creo que sobre todo máis importante tratar de atraer xente de fora. Creo que os mecanismos témolos, os medios, porque o Carballiño é un pobo hosteleiro, hai que aproveitar que temos o pulpo,
E o pulpo non debe ser solo en verao, en agosto. Creo que o debemos ampliar a todo ano, e pa eso, pero bueno, o comercio necesita contar ca axuda do concello, por suposto, e do resto da industria e dos hosteleiros. Julián, cales son as principales ventaxas, ¿no?, de pertenecer ou de estar adherido ao centro comercial aberto? Bueno, as ventaxas son participar nas campañas sin coste adicional, poder participar na feira do stock, que como sabes ten moitísimo éxito, facemos dous anos, os comerciantes están encantados, sempre temos os stands cheos, listas de espera. Poden tamén aproveitarse da gestión dunha subvención. Noelia, pois este ano, creo que gestionou pois polo menos unha dúcia de subvencións con éxito dos nosos socios. Entón, penso que é importante pertenecer, e despois, canto máis sexamos, máis cousas podes facer. Entón, eu creo que en toda a vida... A unión sempre fai a forza, non? Totalmente, en todos os ámbitos. E incluso nos que somos competencia, temos que estar xuntos. Porque se eu teño xento que está enfrente, vai ter xente, eso está claro. Se un non ten, o outro pois tamén vai ter menos. É complicado. A unión está claro que en todos os ámbitos da vida vai ter máis éxito que ser individualista. É a miña opinión. Fai un tempo falábase moito de que o comercio necesitaba un impulso importante. O feito dos aparcamentos era algo que preocupaba a toda a hostelería, a todo o pequeno comercio. Como ve vostede ese tema? Que solución podría aportar, non, de algún xeito? A ver, non é moi doado, non? Non, xa dudo antes de contestar, pero bueno, a preocupación sigue aí. Creo que hai que buscar unha solución. O tema da zona azul sin coste, sin pagar por aparcar, exactamente. Pagar se te pasas de certo tempo. Habría que delimitar e poner a ver canto tempo podes aparcar. Eu entendo que a inversión é grande, pero creo que é necesario. Unha vila como Carballiño necesita ter eso ben marcado, porque é base. Que facilitaría moito. Moito. É verdade que tamén somos moi nugallados a veces, que ao final no Carballiño non hai distancias. Pero bueno, ao final nos teñen que prohibir as cousas para que as fagamos. En canto nos prohíban aparcar máis dunha hora no centro, pois a xente das empresas, dos bancos, os empleados do ayuntamiento, os empleados das nosas empresas que veñen de fora, pois eu penso que perfectamente poden aparcar nas calles de Evaristo Mamonde, poden aparcar un pouco máis alá en Otero Pedrallo, todas as calles que fixeron moi ben aquelas aparcamientos, pero que apenas teñen uso. Solo nos días que hai moitos eventos no Carballiño ou que hai moita aglomeración de xente, ves aquelos aparcamentos case cheos. Pero no día a día non. E aparcar ali e chegar hasta Carballiño, hasta Plaza Mayor, eu penso que poden ser 4 minutos andando. Entón, se nos prohíben aparcar na Plaza Mayor durante máis dunha hora, pois non nos quedará máis remedio. Ahora, a maneira da que poden facer é o que se cadra vai crear un conflito, a algúns non lle gustará, pero penso que sería a solución. Dende logo, o gusto de todos nunca se poden facer as cousas, é imposible, non? Nunca vai ser. Algo tamén do que se fala moito, pois é de as novas tecnologías, as compras por internet, todo isto sí que é moi importante, porque hoxe podemos ver que está funcionando moitísimo. Que lle recomendaría vostede ás persoas que nos están vendo? De algún xeito, eu sempre digo que esa cercanía, non, do comercio, de chegar a un establecemento donde nos conocemos todos, esa cercanía de que che parece, que dame ben, isto como é, isto mellor... Eu creo que iso tamén é moi importante, non? E hai que pensalo tamén así, non? Claro que sí, iso é importantísimo. A competencia de internet está claro que está aí. Non podemos obviarlo. O contrario, creo que temos que facer todos tamén. Algúns lle costará máis, dependendo da edad, das ideas que teñan desa tecnoloxía, de internet, pero bueno, eu penso que con un pouco de práctica, ademais, todos podemos chegar a facelo, porque non nos queda máis remedio. Pero despois hai cousas que as tes que ver, que as tes que probar, que as tes que palpar para compralas. Alguns dirán, xa, pero compras por internet, se non che gusta, devólvelo. Xa, pero ao final eu penso que é un trastorno, non? Que hai xente que é o que fai todo o día, pero bueno, contra algúns non nos podrás convencer.
pero creo que eso dirá un comerciante, ese trato cercano, ese poder probar as cousas. Quizá che va a dar máis reparo decir que non o vas a comprar, non? Pero bueno, é complicado. A cercanía, pero a cercanía é moi importante, creo que aquí o facemos ben. Entonces, bueno, que vou decir, animar a xente, por favor, mercade no comercio do Carballiño, porque é bo para todos, claro. Ben, antes comentábanos vostede que leva 8 anos, non? Baixo a xerencia súa e dos seus compañeiros, sí. Non? Creo que vai haber eleccións agora pronto, non? Contanos, sí. Porque creo que vostede xa manifestou pues, que está quere dedicarse a outras cousas e quere deixar paso a outra xente, non? Bueno, xa non solo eso, non? Dedicarme, bueno, hasta ahora lóxicamente me dedicaba ao meu traballo e que quero seguir porque penso que aínda me quedan bastantes anos, non? Se a suerte boa. Pero máis que por cansancio, de verdad, porque creo que 8 anos ao frente dunha organización deste tipo creo que é suficiente. Eleccións tiña que haber hai 4 anos, non as houbo, porque bueno, non había candidatos, sondeouse porque é a obligación da directiva de plantealo, non? Entonces decidimos seguir os mesmos, houbo algún cambio. Pero ahora, porque sería unha mágoa, non? Que se deixara. Claro, que non aparezca nadie, hombre, esperemos que sí, porque senón nos obligaría a facer algo e seguir aínda que intercambiando puestos ou algo. Pero eu creo que no Carballiño hai moito comerciante novo, con moitas ideas, que aínda seguindo unha continuidade, como seguimos nós no seu día de Manolo Celta e o seu equipo, podes facer cousas diferentes. A veces unha mesma idea exposta ou levada a cabo por outras persoas pode cambiar totalmente. Entón, despois de 8 anos, é totalmente necesario que entre xente nova, insisto, para seguir un pouco na mesma línea, porque o CCA ten que funcionar así, pero porque non tamén ideas novas. Creo que seguro que vai haber candidaturas e seguro que o que salga o vai facer estupendamente e vamos medrar en socios, seguro. E contarán con nós para o que necesite. O que entendo é que vostede, aínda que non siga pois, na directiva, sí que vai a ser parte importante axudando, non? Sí, así o ten manifestado moitas veces. Por suposto, como fixeron conmigo. Non é fácil, non me gusta a palabra convencer porque parece que é obligar, non? Pero non é fácil bueno, topar unha persona que queira dedicarle porque ao final son horas, vale? Moito tempo. Pero bueno, creo que un leva moitas satisfaccións vendo como van aumentando os socios, como os socios están contentos, como se entrevistan e dicen pois é importante estar no CCA. Entón, ao final, sí, creo que vai aparecer esa figura que nos sustituya e, por suposto, pode contar conmigo personalmente e con os compañeros para acompañarle nunha transición que, bueno, é un pouquiño organizar o asunto e despois vai todo rodado, seguro. Pois vamos a meternos agora xa o que na campaña do Nadal, do Centro Comercial Aberto, que este ano non vai deixar indiferente a nada. Empece vostede por donde queira. Bueno, pois penso que non, penso que volvemos a hacer unha campaña prácticamente igual ao ano pasado, quizás invertimos un pouquinho máis, porque é unha campaña especial, ¿no? Sobre todo polos nenos, bueno, por todo o mundo, pero sobre entrañable. Todo entrañable. Exactamente. Entonces, pues bueno, vai durar o que dura todo o Nadal. Vamos facer o sorteo xa tradicional de vales de compras. Todos os nosos comerciantes desde xa, os nosos comerciantes entregarán aos nosos clientes, eles decidirán cantos vales en función do que gasten. Tenga aí ademais os vales que queremos mostrarle a cámara para que a xente toda sepa para que son e en que consiste. Exactamente, mira, xa os vamos a romper aquí, que este son da Partatela Orenteiro, que é un dos nosos socios. Entonces, o sea que, bueno, perfecto. Exactamente, este vale que lle entregamos aos nosos clientes, pues bueno, leva 4 numeriños, vale? 4 numeriños de 5 cifras, vale? Entonces sortearemos un premio de 300 euros que ten que coincidir o número completo co sorteo do neno, vale? Con un dos números, ¿no? Un dos números, exactamente, o que salga. Efectivamente. ¿Vale? 300, sortearemos un premio de 200, vale? Para puxidor da papeleta co segundo premio do sorteo do neno e 18 de 50. Vale, son todo vales de compras que están moi ben. Eu penso que esta vez, ojalá pudera ser máis, evidentemente. Ojalá, pero bueno, está moi ben. Como sempre, tratamos de que repercuta outra vez no comercio. Claro. Entonces,
O importante que ha de saber a xente é que estos vales han de ser logo gastados no propio pobo, non? Nos podelo gastar, non tes por que gastalo no comerciante que che premiou, pero tú tes 300 euros e tes que gastalo nun comercio que este adherido ao centro comercial. A ver. Que decíamos que eran máis ou menos sobre C, non? Sobre C. O sea que hai moito donde poder ir. Hai donde escoller. Entón, un anaquillo para cada un. Uh-huh. Entón, é todo o que podemos facer, é verdad que facemos un esforzo grande. A veces é máis chamativo un premio, porque en total estamos falando de 1.500 euros en premios, se non me... 1.500 en total, euros en premios. De compras, non? Entonces, mellor sería, quizá máis chamativo, pois 1.000 euros, bueno, pero non estaría tan repartido. Claro. Creo que é un pouco, pois, premiar a cantos máis clientes por a súa fidelidade mellor, non? Uh-huh. Estas papeletas danse con unha compra mínima ou... Cada un simplemente... valorará eso, non? Uh-huh. Pois, clientes habituales, depende, sí, masino, sí, un pouco claro. Non hai unha... non hai un... non está determinado, non? Cada un pouco fai como el ve. Tamén temos nas tiendas para entregarlle aos fillos dos nosos clientes os vales para o tren do Nadal, sí. Que xa creo que estará que días? Estará os días, permíteme a chuleta. Sí, por suposto, vamos a coller a chuleta. Vos enseño o letreiro que está en todos os nosos comercios, vale? Como podes ver, o tren do Nadal estará dous días, 21 e 22, vale? Cas salidas, como sempre, desde a Plaza de Abastos, de 12 a 2 e de 4 e media a 8. Uh-huh. A verdad que é unha actividade que temos que facer obligatoriamente, ainda que é bastante costosa. Porque gusta, ¿no? Porque está moi demandada, encanta aos rapaces, regalamos os globos, os caramelos, para que eles pues, se sintan mellor todavía. Creo que gustan máis os papás, ainda cos tamén, cativos. Tamén, algún pai que sí, que se non lle pos vai a criticar bastante. Por ver a cara de felicidade ao seu cativo, eu creo que lles encanta. Sí, iso gustanos a todos, a verdad, é o máis importante. Que les sean felices. Sean felices, claro, ¿no? Que sí. Pois antes do tren tenemos o concurso de escaparates, uh-huh. Propio do noso do CCA. Sabemos que o concello ten outro concurso, que bueno, cantar máis cousas moito mellor. Moito mellor. Vale? Faremos animacións da rúa, aquí si colabora o concello con nós, haberá un mini, un Mickey paseando polas rúas do Carballiño, unhos zancudos. E nos contamos ca colaboración da Escola de Danza do Carballiño. Os tales, e agradezco desde aquí que volvan a colaborar con nós. E animarán as rúas do Carballiño, todas as rúas comerciales do Carballiño, vale? E xa o 23 e 24, pois Papá Noel intentará visitará os nenos, nosos nenos na Plaza Mayor, vale? De 5 a 9 e de 5 a 7 o día 24. E esta é un pouco o menú sí. Que temos en diciembre. E xa en xaneiro, antes do sorteo que será o día 6, pois o día 4 teremos as colchonetas divertidas, tamén como outros anos. Entón, bueno, creo que son moitas cousiñas, para que o Carballiño pois teña animación e a xente se quede a mercar aquí, e os que non son daqui, pois que veñan a pasalo con nós. Por suposto. Que lle pediría vostede o ano novo? Como representante aínda, porque hasta o mes de marzo, abril, penso que non... Habrá eleccións, sí, que lle pediría vostede? Pois a ver, no que o comercio, no colaboral se refire, pois se me preguntas por aí, pois, bueno, desexarlle un éxito tremendo a todos os comerciantes, que non se veñan abaixo, que hai momentos complicados, evidentemente, todos os temos, pero penso que o Carballiño está na situación de ir para arriba. É a villa máis importante de Ourense, sin duda, e das máis importantes de Galicia. É verdad que está o que pasou ahora en Verín, co tema do hospital, materno, etc. Pero o Carballiño ten que aproveitar que eses sitios perdan para tratar de ganar. Carballiño é o máis importante da villa, das villas de Ourense, insisto, e creo que aquí ten que haber moitos máis servicios. Os nosos políticos teñen que demandar máis cousas por aquí, teñen que pelear por isto, porque xa che digo, estamos nunha situación que temos moitas posibilidades de ir para arriba, de medrar, pero ollo, que non nos pase como lle pasou a outros que perderon a mitad da población, estamos lexos de eso, evidentemente, pero bueno, pode ocurrir. Entón, é mellor cantar máis cousas. Estamos situados estratégicamente de maravilla, pois temos unhas autovías maravillosas que estamos a unha hora da capital de Galicia máis lonxana, o resto temoslas a tiro de pedra. É un arma de doble filo porque a xente tamén escapa, pero vamos a atraer. Como decía, eu insisto que o tema do pulpo é primordial para atraer a xente,
Eu non teño a varita máxica, lóxicamente, pero... Ojalá. Pero entre ayuntamiento, comerciantes, empresarios do polígono, hosteleiros, creo que temos que unirnos todos e buscar esa maneira de que o Carballiño sea, este todo ano cheo de xente, porque creo que podemos conseguirlo. Son unos deseos, a verdad, que todos quixéramos. Antes de rematar a nosa entrevista, quixera que mirara a esa cámara e ¿sí? que dende aquí lle mandara os seus bons desexos para a toda a xente do Carballiño, tamén da comarca e todo o mundo que nos está a ver. Por suposto, pois nada, o máis importante, desexarlle a todo o mundo moitísima salud, moitísima prosperidade. Vale? Se temos a luz, creo que o resto pode vir solo xa, pero sin salud non hai nada, evidentemente. Por suposto, prosperidade, que sobre todo os nosos comerciantes da vila, o que estaba dicindo, moito ánimo, que seguro que vai todo para arriba, moitos éxitos, era unhas felices festas estupendas, cheas de saúde, de alegría, e abusar un poquinho tamén da comida e da bebida, porque é o tempo para facer, despois xa chega todo ano para cuidarse. E nada, moita sorte a todos en todos os ámbitos da vida, por suposto. Gracias a vos pola oportunidade. Por suposto, nos queremos tamén trasladarlle a todas as persoas que fan este magnífico traballo do Centro Comercial Aberto. Moitísimas gracias por este traballo tan incansable e a veces non tan reconocido, pero que nós sí que sabemos ver e sí que sabemos valorar. Moitísimas gracias, moita saúde para vostede, para a súa familia, para toda a xente que forma o Centro Comercial Aberto e que empecemos con moi bo pé este ano 2020. Seguro que sí, pois moitas gracias a vos gracias. E o mismo para todos vos. Vale. Pois rematamos a nosa entrevista. Por favor, non deixen de mercar no pequeno comercio, non deixen de mercar aquí na nosa vila, no Concello do Carballiño, porque, como decía Julián Garriga, pois é moi importante, isto é en cadena, e se todos aportamos o noso grauciño de area, pois faremos un Carballiño mellor. Moitísimas gracias.